Imos coñecer agora un grupo de mozas de Mos e de Vigo que están arrasando nas redes sociais coa súa banda, Girls Gang. Un proxecto que naceu no confinamento e agora empeza a dar os seus froitos. Son as Girls Gang, ou o que é o mesmo, Antía, Anabel, Tamara e Laura. Coñecíanse por separado e o confinamento xuntounas virtualmente neste proxecto en que combinan as súas habilidades vogais, coreográficas, estilísticas e musicais. Eu estaba pensando en rexurdir un pouco a idea das girl bands en España, que está un pouco abandonada esa idea. Eu encárgome dos arreglos musicais, de un pouco guiar a música que queremos facer, tamén de estructurar as armonías vocais que facemos, que como marca da casa propia do grupo. Despois, Antía e Anabel realizan as coreografías, e Tamara encárgase un pouco do tema das maquillaxes. Titi encárgase tamén dos vestuarios, un poquinho do tema do estilismo. Inspíranse en artistas e bandas pop pros seus videocovers que arrasan nas redes sociais. Algún xa supera 1 millón de visualizacións. Somos moi innovadoras, entonces xa nos estilismos e a hora de facer as monías e 4 voces, gusta. Por exemplo, en TikTok somos tendencia en moitos vídeos. I'm a nasty girl, fantastic. Este culo es natural o non plástico. A nosa maior influencia é o mundo K-pop. Son grupos como Blackpink, Little Mix, antigos como Destiny Child, e desde el principio de todo, Spice Girls, Pussycat Dolls, e a nivel nacional, a nosa referente é Lola Índigo. Agora preparan xa os altos escenarios. O que nos queremos que sexa este grupo é un grupo de show, é dicir, nós queremos combinar sí ou sí canto e baile. Entre outros proxectos xa teñen pechada unha actuación en setembro coincidindo coa chegada da Volta a Mos, que será ademais unha oportunidade de darse a coñecer ao gran público.